A pasada xornada non foi boa para a Chantada B, que se enfrontou aos Queirón no Sangoñedo, un derbi local que rematou con moitos goles pero que triunfou para os visitantes por 2-4. Un encontro complicado no que ao principio as ocasións foron para os chantadinos. Foi un pouco complicado, ao principio nós tuvemos as nosas, eu creo que tuvemos máis ocasións nós no partido que eles, pero bueno, eles eran moi acertados e nós pois non podemos transformar esas ocasións en goles e bueno, aí queda a derrota esa, pero bueno, con bon sabor de boca porque creo que loitamos hasta o final e que bueno, que quedou ese mal sabor de boca por non ganar, pero un bon sabor de boca por o xogo que fixemos. Bueno, porque ao fin e ao cabo xugastes contra o que, bueno, é o que aspira ao ascenso, non? Home, si, os Queirón se está segunda porque fixo unha temporada moi boa e porque xa se demostrou que as poucas ocasións que ten, non creando moitas ocasións, ainda tendo un partido bastante adverso, que se ve que pode ganar partidos e que se encontra bastante cómodo. Bueno, Chantada B tamén tedes o cumplido obxectivo que era o de manter a categoría. Bueno, matemáticamente ainda non hai nada cumplido, pero bueno, esperemos que nestas últimas jornadas que demos sumados os puntos que nos quedan e así xa certificar a permanencia e estar un pouco tranquilos por esa parte. Nunca se pode dicir que estamos hasta que se certifique matemáticamente, pero eu creo que non iba a haber problema por a permanencia este ano. Os chantadinos ocupan o 8º posto da clasificación con 33 puntos. O desafortunado resultado contra os Queirón suma as derrotas anteriores que o levaron á zona media da táboa.